A quinta Asamblea Xeral da Irmandade Xurídica Galega levouse a cabo no Paraninfo da Universidade da Cidade da Coruña. Asistiu ao acto numeroso público que acompañou os novos irmandiños e irmandiñas, así como a familia do xurista homenaxeado don Ramón Carballal Pernas, e os irmandiños de honra, don Antonio Plata Tasende, decano do Colexio de Abogados da Coruña, e don Xosé Luis Franco Grande, escritor e xurista. Como mantedor do acto, actuou don Luis García Mañá, que fixo a introdución aos contidos da Asamblea, iniciándose da man da abogada dona Elba Campo, coa lectura da acta onde se recollen os acordos a desenvolver. Proponse impoñerlle a insignia de ouro da Irmandade Xurídica Galega e nomear hermandiños de honra a don Antonio Platas Tasende, decano do Colexio de Abogados da Coruña e presidente do Consello Galego da Abogacía, prestixioso xurista de dilatada actividade profesional, sempre adornada de virtudes humanistas e querencia polas nosas tradicións xurídicas. E a don José Luis Franco Grande, xurista, prestixoso escritor e autor do diccionario galego-castelán que tan decisivo foi para que a lingua galega se incorporase aos usos xurídicos e administrativos. Proponse homenaxear ao magistrado don Ramón Carballal Pernas e editar unha obra colectiva que recupere a memoria dun xurista que afundou nas raíces da nosa tradición xurídica, facendo posible que o dereito consuetudinario fose incorporado ao dereito positivo galego. Don Joaquín Monteagudo Romero, presidente da Isuga, na súa intervención fixo un percurso polas actividades desenvolvidas pola Irmandade nos últimos anos e centrou o seu discurso en definir os obxectivos cara a normalización da lingua no eido da xustiza. Cal é a posición dos que defendemos o uso do galego desde foros como Irmandade Xurídica? Está claro que a idea que suxace a política lingüística é que se a deixamos o xogo das dinámicas sociais pode evolucionar con toda probabilidade nunha dirección desfavorable. En concreto, as políticas de defensa e promoción dun idioma ame ameazado e minorizado parten de constatar que abandonado as dinámicas sociopolíticas que levaron a marxinación e o empurran cara a súa desaparición, esa lingua pode, de certo, desaparecer. As políticas de normalización baseanse, pois, na vontade de grupos sociais que non aceptamos a subordinación e a desaparición de tales idiomas, e esas políticas teñen por xeto corregir ou minguar os efectos prexudiciais das dinámicas sociais de distinto tipo que mencionei e que afectan negativamente a unha lingua. En resumen, os defensores da normalización non aceptamos a existencia dun libre mercado das linguas que presuntamente garanta a súa diversidade. Neste marco, a política lingüística é unha intervención de poderes públicos democráticos cara a controlar os destinos colectivos, a preservar bens comuns valiosos no canto de deixalos a súa sorte. En definitiva, a política lingüística é un elemento de autorregulación que quere garantir a igualdade e a liberdade dos falantes e dos grupos lingüísticos preservando o seu pluralismo. Os novos irmandiños e irmandiñas foron un por un realizando o seu compromiso individual e recollendo de dos membros da presidencia o diploma acreditativo e a insignia de plata da Irmandade, o magistrado encargado de facer a louva de don Ramón Carballal Pernas foi don Luís Villares Naveira, que iniciou a súa intervención facendo unha glosa dos moitos méritos profesionais e persoais do homenaxeado. Non teño ningún problema en calificar a don Ramón como un pensador do dereito galego e un pensador galego do dereito. As súas achegas durante os anos 60, as, aos aportes doutrinais sobre unha recén compilada, eh, eh, un, un, unha compilación recén publicada de Dereito Civil de Galicia que no ano 63 se aborda por primeira vez con numerosas carencias e con numerosas deficiencias é asumida con carácter crítico por él como unha persoa que, tendo exercido xa a jurisdicción naquela altura en todas as vilas das que dei conta, coñece sobranceramente o noso dereito, o dereito galego, e non dubida, nin por un momento, en realizar as críticas doutrinais que foron publicadas non somente en revistas de ámbito galego como foro galego, senón tamén en revistas de ámbito xurídico español e internacional, facendo unha crítica e facendo eh, eh, unha defensa da orixe constitucionaria do noso dereito, plantándolle cara a outros sectores doutrinais do dereito español particularmente Pérez González e Alguer ou Castán mismamente por, poner, ou por dar conta eh, de algúns xuristas da época ben conhecidos eh, fronte ás teses que les sostiñan que o dereito galego non era tal dereito por ter orixe constitucionaria e da que el defendeu desde o primeiro momento a igualdade eh, xurídica da consideración e da orixe constitucionaria como a se se tratase dunha orixe legislativa que tiñan outros dereitos compilados eh, no ámbito español ou no ámbito comparado do dereito continental, tese que finalmente, anos despois foi recoñecida na propia Lei de Dereito Civil de Galicia, tanto na compilación da primeira ocasión do paso da, da Lei de Dereito Civil de Galicia polo Parlamento Galego, como posteriormente nas sucesivas reformas de 1995 e do ano 2006. O longo do seu discurso, don Luís Naveira enfatizou unhas ideas avanzadas que tiña don Ramón Carballal con respeto do uso da lingua nos usos científicos. A obra científica de don Ramón Carballal asume un compromiso que é irreversible, do uso do galego na producción científica. E así, a partir dese momento, emprega os seus escritos, e non somente de Dereito Civil de Galicia, senón de Dereito Civil de ámbito xeral, para rebatir, para refusar, para contrariar as doutrinas dominantes da época en materia, por exemplo, do sistema de fontes, en materia, por exemplo, do sistema hipotecario na nosa lingua, asumindo unha responsabilidade e asumindo o compromiso de recuperar e ser un elo, ese elo esgazado despois da Guerra Civil, con toda aquela xente que pretendera, con todos os nosos devanceros que pretenderan recuperar a dignidade da lingua tamén no ámbito científico e no ámbito técnico. Rematou facendo unha petición de compromisos irmáns e irmás, funcionarios e abogados. Por iso, tamén vos pido, irmáns, xuices e xuizas e fiscais, o compromiso humano e intelectual de Carballal, porque se el desafiou a censura, empregando nos anos 60 o galego para escritos científicos, máis alá do que estaba tolerado no ámbito folclórico, hoxe que a lei na mao que non poderemos facer por dignificar a nosa lingua. Irmaos e irmás funcionarios, se Carballal reconstituíu a lingua xurídica sen un corpo recopilado de términos, non imos ser nos quen tamén de facelo mal e as injustizas informáticas da Administración de Justiza, que non deixa de ser un xogo de palabras, un paradoxo e un retruécano, desde logo. A vos agradezo especialmente o funcionariado e eu creo que é algo que toda a hermandade recoñece o enorme compromiso do tempo, nunca remediado como o mito de Sísifo, condenados día tras día a subir o alto do Uteiro ca pedra, e cando estamos a piques ou cando estades a piques de coroar a montaña, volver caer ca pedra para baixo. Volver caer ca pedra con cada novo sistema informático que supón de novo empezar desde cero ca galeguización dos documentos e da que, ainda que cansa, nunca deixaremos de levar. E vos tamén, irmãos e irmás, abogados e abogadas, traslado o comezo, tamén neste tema da obra de Camus, Le Mide cacita do, do filósofo Píndoro. Non te afanes, alma miña, por unha vida inmortal, pero esgota o ámbito do posible. Porque posible é actuar en galego na Administración de Justiza como moitas e moitos de vos xa facedes. Como posible é presentar en xeros formularios na nosa lingua e, como posible, é redactar tamén as demandas en galego. E isto por máis que haxa dilixencias de ordenación que, con total impunidade, Aplausos pidan dos abogados a traducción ao español dos escritos, ignorando absolutamente o artigo 231 da Lei Orgánica do Poder Judicial. O magistrado señor Barreiro Prado foi encargado de entregarlle un libro asinado pola presidencia da Irmandade a dona Aida Carballal, que lembrou aos existentes que o seu pai fora o primeiro xurista en ler, en galego, o discurso de ingreso na Academia Galega de Legislación e Xurisprudencia. O importante feito de ter sido o primeiro membro da Real Academia de Xurisprudencia de Galicia en ler o seu discurso de ingreso en galego. Rematou a súa intervención agradecendo a homenaxe recibida. Non queremos rematar estas breves verbas sin amosar o noso agradecemento a todas aquelas persoas e institucións que se teñe lembrado do labor que Ramón Carballal Pernas realizou no eido xurídico. Desde a Irmandade Xurídica Galega, organizadora deste acto, ao ilustre Colexo de Abogados da Coruña, aos xuristas que teñe redactado o libro conmemorativo, e, naturalmente, aqueles compañeros que tiveron amizade con él e compartiron feitos trascendentais para a historia do dereito galego. Estamos seguros que Ramón Carballal Pernas tería ese sentido tan orgulloso como estamos nós deste reconocimiento que sirve a un fin que, sin dúbida, el sería o primeiro en reivindicar. Isto é, a promoción e a normalización da lingua galega na xustiza. Don Carlos Varela García, fiscal superior de Galicia, entregoulle a insignia de ouro da Irmandade e o diploma acreditativo a don Antonio Platas Tasende, que agradeceu emocionado. Eh, o mellor que pode facer un pobo é conquistar o seu dereito, conquistar a súa lengua. Se si isto fai, nunca perecerá. Don Joaquín Monteagudo Romero, presidente da Irmandade Surídica Galega, entregoulle a insignia de ouro e o diploma acreditativo a don José Luis Franco Grande, quen apelou á coherencia e vontade individual para facer que os desesos se convertan en realidade. Manter todos os días, cada día, cada hora do día, a fe, a esperanza, a ilusión que aquí se trata. Porque, ao fin e ao cabo, ese é todo o problema da vida, se si non temos fe, se si non temos esperanza, se si non temos ilusión, non temos nada. Aquel gran filósofo danés que se chamou Seren Kierkegaard decía que a fe é a máis alta dimensión do ser humano. Eu estou totalmente convencido, porque sin fé non se pode facer absolutamente nada neste mundo. Tendo fé, pódese chegar a calquer parte. Por iso, eu permítome transmitir esta esta inquietude que teño cando saio destos actos é que cada quen a asimile e a viva da súa interioridade e pense e diga se si realmente está facendo o que debe facer, realmente, se si ten fe suficiente para cambiar as cousas que penso que hai que cambiar, porque sin fe, ninguna empresa, grande é posible. Don Carlos Varela García foi o encargado de clausurar a quinta Asamblea da Irmandade Xurídica Galega, sinalando aferboadamente que un dos problemas existentes para unha plena normalización da lingua no eido judicial é a renuncia dos abogados a usala, solicitando para mudar estes hábitos lingüísticos o concurso de todos. O certo é que o principal problema do uso do galego na xustiza deriva da inhibición lingüística por parte dos profesionais que renuncian a empregar esta opción comunicativa como lingua de traballo perante os tribunais ante o predominio do castelán. Esta situación de inercia conleva a que non aflore a correspondente demanda para o uso do galego no proceso judicial, pois moitos profesionais do dereito, a pesar de dispor de vos coñecementos da lingua propia, prefiren presentar os seus escritos ou levar a cabo as súas actuacións orais en lingua castelá, dado o contexto lingüístico dos tribunais ou porque é a lingua na que están os textos normativos, os formularios, as aplicacións informáticas, a jurisprudencia e as achegas doutrinais. O fomento do uso do galego na justicia si se pois un compromiso por parte de todos, a administración pública, profesionais e cidadanía, A actuación da xunta se sitúa así en crear as condicións necesarias para adecuar o uso lingüístico nos julgados a realidade sociolingüística do país. Estas condicións quedaron ben definidas no Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega aprobado por unanimidade no Parlamento de Galicia o 21 de setembro de 2004, que como objetivos para a área de Administración de Justicia recolleu os seguintes. Conseguir que todo o cidadán se lle ofrezca a opción de ser atendido en galego, garantir capacitación lingüística a todas as persoas que traballan na Administración de Justiza, propiciar o mesmo, o espírito de respeto á acción lingüística da cidadanía por parte dos membros dos colexios oficiais de notarios e abogados. Concluiu o señor fiscal facéndolle unha proposta ao señor presidente da Real Academia Galega presente no acto para establecer un acordo de colaboración. Aproveitando a ilustre presencia do presidente da Real Academia Galega, reiterámoslle a petición de colaboración por parte desta institución na procura dun vocabulario terminolóxico específico que contribuya a mellorar a competencia lingüística, especialmente na linguaxe xurídica e adquisición de máis seguridade no uso desta terminoloxía, tanto na expresión oral como na escrita. En definitiva, desde a Irmandade Xurídica Galega debemos facer un esforzo de sensibilización cara aos profesionais do dereito destinado a impulsar o uso do galego como lingua de traballo, sin que se asocie esta opción lingüística a un eventual presuicio para a persoa representada, nun presuicio nas relacións do profesional coa Administración de Justicia, nin tampouco a dilacións ou cargas económicas adicionais. Pechou o acto don Valentín García Gómez, secretario xeral de Política Lingüística alentando os membros da Irmandade Xurídica Galega a seguir no empeño de normalizar a lingua galega en espazos onde o seu uso é necesario. Fiando o discurso do doutor Franco Grande, non me vou estender nada máis que para felicitarnos todos do que hoxe aquí acabamos de presenciar. É un ámbito de uso moi interesante para o galego, eh, o ámbito do xurídico, Por lo tanto, magistrados, fiscais, abogados, procuradores, funcionarios de xulgados, asesores xurídicos, eh, animarles a que utilicen o galego cada vez máis na lembranza de xente como Ramón Carballal Pernas, como Antonio Platas, a que en tanto nos gustou falar con ese galego tan fluido, e polo tanto, de e tamén polo de mestres do ámbito filolóxico e do ámbito xurídico, como do Xosé Luís Franco Grande. Aquí, en este Paraninfo, eh, é o lugar de dicilo, é o lugar de lembrar a importancia da Coruña como lugar emblemático pro galego, con el ten residencia a nosa Real Academia, a cal temos aquí hoxe o seu presidente do Xosurí Mendes Ferrín, e tamén o reitor desta institución, e a este grupo de homes e mulleres que dirixen a Irmandade Jurídica Galega, e, facho ardente de luz pro galego e guieiro que queremos que sexa para a pa súa utilización en eh, xulgados e audiencias. Moitas grazas por axudarnos ao galego e o povo galego